Moitísimas grazas. Grazas a Real Academia Galega por convidarnos a participar neste simposio. Eu creo que son a única que non é especialista en Florencio Delgado Gurriarán dos que van pasar por este simposio. E o que veño a amosar un pouco é a visión que eu teño sobre a paisaxe e a paisaxe na literatura de Florencio Delgado Gurriarán. Gústame sinalar que moitas veces o coñecemento da literatura e outros moitos coñecementos veñen como algo secundario, como traballos este tipo de invitacións a este simposio, a outras conferencias, danos a oportunidade de sentarnos en anos tan convulsos como este e volver a reler a Florencio Delgado Gurriarán e volver a retomar a parte máis tranquila, volver ler todos eses textos e de algunha maneira volvernos a enganchar e volver a descubrir os motivos e as razóns polas que comezou aquel proxecto que se chamaba As letras de Florencio. Cando acostumo ir aos centros educativos a falar sobre Florencio Delgado Gurriarán, normalmente sempre tento explicarlles o que para min é a poesía de Florencio. De algunha maneira, a poesía de Florencio é a paisaxe de Valdeorras. Ao longo deste ano, moitísimas foron as publicacións que falan da paisaxe, que falan de Valdeorras na súa literatura, na súa escrita. Se vemos cun pouco de perspectiva os libros de Florencio, podemos ver como na primeira publicación en Bebedeira o que se nos ofrece de algunha maneira é unha paisaxe que, aínda que nos descobre xa nos primeiros poemas que nos está a falar de Valdeorras, con poemas como Cousas, 10 cousas de Valdeorras no verán, ou Cousas das serras, onde sí que aparece nomeada a comarca e nomeados puntos, enclaves significativos da comarca. No resto do poemario o que atopamos é unha paisaxe animalizada, personificada, inzada de marcas das vanguardas, que poderían ser representativas doutros moitos lugares, evidentemente que teñan unha fauna, unha flora, sobre todo, similar a Valdeorresa. De feito, se quixésemos clasificar de algunha forma os poemas que nos presentan en Bebedeira, poderíamos facer varios bloques. O primeiro podería ser o decorrer do ano. As estacións meteorolóxicas e os elementos meteorolóxicos, tanto o frío como o vento, teñen unha presenza moi importante na escrita de Florencio. Estamos no outono, pois o outono ten unhas cores moi significativas e a máis trae algo moi importante dentro da escrita de Florencio, que é a castaña, o mundo da castaña. E pronto chegará o duro inverno, e o inverno aparece na maior parte dos poemas como a época que de algunha maneira dana a nosa terra. Así, por iso aparece a esgrebia e irta montaña que mostra os poutazos do tempo en fondas rabuñadelas nas que corren os regueiros. Pero é unha natureza que a vez que sofre as injustizas deste frío, tamén ten a capacidade de rexurdir, de curarse coa mesma néboa, coa mesma neve, e pouco a pouco ir dando paso á chegada da primavera. A primavera aparecenos de unha maneira desbordante en poemas como Aí ven o maio, onde as cores, os froitos da primavera xa nos transportan a outros lugares. Pero tamén hai outras partes do ano que poderíamos quizáis mencionar, que nos levan un pouco máis a esas partes do ano máis tradicionais, a momentos como a matanza, o San Xoán, que tamén nos traen pinceladas das distintas festividades. Por exemplo, en textos tan apaixonados como este de San Xoán, fálanos os mociños bailan ledo ao redor dunha fogueira,
linguas roxas a lamber, das sombras as carnes pretas, o pintor viño a pintar fortes cores nas meixelas, a estoupar os aturuxos como a foguetes nas festas. Moitos destes elementos aparecen traspasados polo vento, que ten unha forte presenza, ventos que representan dende recordos de terras do norte, como o ventiño do norte que trae lembranzas dos montes e que traspón coa paisaxe do sur e cos ventos máis mainos. Outras veces o vento simplemente aparece representado como mozos dos povos que andan de ruada en ruada, de festa en festa, e para acompañarse nestas ruadas, nestas gandaias, como dicía Florencio, aparece outra esfera moi característica destes poemas, como pode ser o ceo de Valdeorras. A cosmoloxía ten unha presenza especial na súa escrita. A lúa, as estrelas, o sol, cos que representa toda unha serie de tropos, incluso como os tropos medievais da vida no muiño, as pastoras, sempre acompañados desas estrelas, esa amizade que acompaña a lúa nesas gandaias nocturnas. Pero o gran pano, o gran escenario no que podemos falar en Bebedeira é a paisaxe, é a natureza. Aparece unha natureza que por veces aparece xa de alguna maneira como non diremos, non sei como dicilo, aparecen novas especies. Para Florencio, as especies tradicionais das árbores teñen unha presenza moi importante, o castiñeiro ten unha simboloxía moi importante e a vez, a través destas descricións, tamén introduce notas sociais e incluso económicas. Poderíamos eu creo que falar dunha especie de anotación sobre ecoloxía, cando fala da introdución dos eucaliptos, de especies foráneas, cando fala incluso de outras especies foráneas ou introducir tipos de castiñeiros foráneos alleos aos tradicionais que se utilizaban para curar, que se utilizaron para tentar solucionar problemas dentro do campo Valdeorrés. E pareceme tamén que é unha forma de falar de Valdeorras, de utilizar as vanguardas, os trazos vanguardistas para amosar unha nova literatura que a vez, de algunha maneira, sempre tentaba estar afincada non só en Valdeorras, senón na realidade que estaba a vivir. Falar destes problemas pareceme que é unha mostra disto. O castiñeiro, que xa aparece nos primeiros poemas de Bebedeira, despois en Galicia infinda, en Cantarenas, vai a ser como un bloque temático que vai a ir medrando pouco a pouco. Este primeiro poema, que foi dos primeiros poemas que eu descubrín de Florencio, o romanzo do cabaleiro ourizo, pareceme que é unha forma de glosar a vida nun pazo, a situación da fidalguía, dunha maneira completamente innovadora e fascinante, e utilizando sempre estas metáforas dunha plástica tan visual como o sorriso dun ourizo no outono, cando se achega o momento da recollida da castaña. Pero tamén o fai a través introducindo outros toques, quizáis ata de violencia, en pequenas pezas como esta, Liorta. Os alfinetes do ourizo feriron nas mans do vento, e este, cheo de carraxe, polo mal que lle fixeron, dalle o ourizo nos fociños, ráchaos, pínchalle as moas, blasfema e segue o camiño. Outra parte fundamental que aparece na natureza, evidentemente, é a auga. Obviámolo ao principio, cando nos fala do inverno, a auga parece que é como o sangue
que deita a terra, eses sinais de dor do inverno, pero tamén aparece outra auga que ten unha simboloxía moitísimo máis especial, moito máis positiva. Vémolo no xogo que fai no poema Cadea, na que fala sobre o río Sil, ese río Sil que é un ladrón que rouba o ouro e que quere usar ese ouro para no cabaret das sereas. E vémolo despois no resto das publicacións posteriores a Bebedeiras, na que recorda o río Farelos, na que recorda a caldeira, ese sistema de rega da súa aldea que recorda. Outro bloque moi importante da poesía de Florencio son os animais. En Bebedeira poderíamos dicir que están utilizados como o son, o pano que escoitamos, o ver Valdeorras, xa que a maior parte dos animais que aparecen nos seus poemas son paxaros. Dende o Rei Señor, un poema que non aparece recollido en Bebedeira, pero que pertence ás primeiras publicacións, a outros moitos nos que o seu cantar é parte fundamental do poema. E como dicía, os primeiros textos sobre de Florencio amosan unha paisaxe que de algunha maneira vai a identificarse dunha maneira moitísimo máis concreta nos textos seguintes a Bebedeira, neses textos que xa escribe Alenmar, nese exilio, onde o que está a falar é dunha paisaxe e dun lugar que recorda, que non ten presente. Cambia notoriamente a forma da escrita, non? Parece que nos amosa cadros cunha descripción moito máis demorada, máis pausada, con moitísimos máis adxectivos, o que nos leva ao mellor a outras tendencias literarias, non? Máis afastadas das vanguardas, pero que aínda así seguen a amosar sempre sensacións moi distintas, moi evocadoras. E ademais esta forma de seguir a narrar dende o exilio a paisaxe de Valdeorras vaina completar coas personaxes que quere recordar. De algunha maneira, os seus veciños tamén forman parte desta paisaxe que el recorda nos escritos de Galicia infinda en Cantarenas. É unha paisaxe que, a máis de utilizar para evocar a terra, o berce, o que de algunha maneira bota en falta, está utilizado para contrapor coa imaxe do mundo que está a descubrir. Evidentemente, pasou de vivir nunhas terras completamente verdes a unha paisaxe completamente exótica e allea o que viña acostumado. Ese xogo de transpor unha paisaxe con outra é algo moi característico dos seus poemas. De algunha maneira, como se fose abrindo as fronteiras de Valdeorras para levar esa Valdeorras ao outro lado do Atlántico. E de algunha maneira nesa nueva Galicia foi creando un cachiño máis de Valdeorras que seguiu a describir e seguiu tendo moi presente e que sigue tendo moi presente tamén a través dos topónimos. Unha maneira moi importante de recordar a súa terra é recordala con nome e apelidos e ademais recordala na forma tradicional e na forma oficial que el considera que debe ser nomeada. De algunha forma ese expandir de fronteiras creo que chega ao final, o punto máximo, co ese poema inicial de Galicia infinda, no que ao final a paisaxe, a fronteira é algo elástico que ao final está dentro de cada un dos escritores e cada un dos poetas. E esta é un pouco a visión da paisaxe de Florencio que